xa a esa persoa, o me dixo técnico de urbanismo, aquí podría estar informando o Ramón, pero dixo o Alejandro, e que eu levo, non lle digo tempo que non quero deixar de dar mal a ninguén, insistindo neso, porque me parece unha desfachatez por parte dos donos que non ten nome. Non ten nome. Cae o tellado, pero é que a cheminea dame medo todos os días. O muro tamén. Todo. E aparte é terrible, vale? Pois estamos con eso. Non está sendo fácil, primeiro non nos collía ninguna carta, mandabas de burofax, tampouco, o sea, é imposible. Supemos que unha persona da Lidecés que vendeu unha finca, que sí, e que ele tiña al lado unha chea de maleza, que sí se puxo en contacto con el, como a coñezo, non é de Lousame, se está así, puxeme en contacto con ela e doume un teléfono. Xa o debe ter fichados, que a mí non me colleu nunca. Entón, iso hai que ir por onde hai que ir. E eu tamén estou pedindo axuda a Consellería de como, porque hai máis casos, de como publicar, dixeronme que se blindaron, pero para publicarlo en algún sitio, porque preguntei aquí das veces, pero como tampouco pregunto con claridade, porque non a teño eu, e algún alcalde me comentara que estaban facendo, é que se non nos atopaban, ou se non respondían, publicaban no BOP, e incluso BOP e DOGA, e se daban por avisado. O sea, eso facía que estivesen avisados porque é unha comunicación pública. Se non responden, nós temos que actuar subsidiariamente e pasarte. Pero quero que me digan exactamente como é o procedimento. Pero para mí, aplicando o sentido común, é así. E temos que facelo, porque hai bens ahora mismo que eu me gustaría neste ano deixar encaminhados para que queden consolidados, que non se sigan destruindo. Cada ano un edificio, se non actúa sobre ele, se os donos non aparecen, que eu sei onde estaban, pero cando eu estaba en educación coñecín de casualidade a nora de un dos donos, a muller dun dos donos, a nora do propietario, pero como se xubilou esa persoa, como non me sabe dicir nadie, porque intentei cal é a súa dirección, e ao mellor non me teñen que dar por a lei de protección de datos, non me queren dar, non consigo comunicar con eles. Preguntamos no Castro, dannos nomes de xente, pero xa non teñen nada que ver cos que están agora, porque debe de pasar por, non sei, por varias non sei. Supoño que se saben a cales me estou referindo. E hai máis, pero bueno, vamos a empezar por os que son máis, eu creo que fundamentais para conservar. Sigo. Inventario de bens, está rematado e gostaría saber de quen son as vivendas que están a entrada de San Fins. Eso si non me quero contestar agora, depois... Eu doulle o que temos. Entrego e miro. E digolle en que estamos traballando. E que me brindou tamén a axuda e prefiero non contestar aquí. Aí sí que tiñamos que perseguir todos os habitantes do concello, incluídos, por suposto, a clase política, que iso é fundamental para Lousame. E lle vou dicir máis, que se estuveron perdendo inversións que se conseguiron por parte da alcaldía por xente que solamente quere desestabilizar e xente que solamente quere que non se faga nada. Todos, excepto os propios, excepto os mesmos. Entón, eu creo que iso é mellor que, se quere vostede ter unha reunión comigo, eu encantado. Para explicarlle todo o que eu sei. E o que tamén estou intentando facer. En o inventario de bens, lle digo, seguramente que haberá alegacións, que haberá algunhas que tenemos que aceptar, nós mesmos seguramente tamén, porque é complicadísimo. Os técnicos, é un territorio moi amplo. Fomos despois, tanto Alejandro como eu mesma, fomos a Santiago, reunímonos con Eduardo, que é o que estaba levando a cabo, fomos situando en cada parroquia todo e eliminando camiños que poñían que eran do monte, pero seguro que quedan moitísimas as cousas. E outros que os hai que resituar, porque o catastro está como está.
e algunhas fincas que figuran en catastro como do Concello, e sin embargo son fincas que non son do Concello, son dunha comunidade de montes. Despois entre as comunidades que se peleen, que creo que están mal, pero estaba liados con esas propiedades, pero eso xa non é cousa do inventario. Si están mal no catastro e eles nos aportan outros datos, nas alegacións, pois claro que vamos a sacar dali, se non son municipais, para que as queremos. A ver, o que já expliquei outro día, un catastro non é para recaudar, é para ver o que é do Concello e o que non. E non temos ningún interés en meter cousas que non son do Concello, porque son cargas. Tens que meter as que son, pero non meter ninguna que non sea, non temos ningún interés, ningún. Entón, o período de alegacións, aí sí que hai que, todo o mundo ten que revisar, moitos non o van a facer, hai que avisar, se poñerá un bando en todos os sitios, se poñerá na web, o diremos, xa estamos dicindo, e seguiremos dicindo, para que veñan a revisar. A ver, a maioría podese consultar na propia web, pero se hai xente que non sabe acceder aos sitios, que se acerque aquí, que tenemos unha persona encargada que lles informe. Outra pregunta. Non sabe se somos coñecedores do equipo de goberno o do tráfico pesado en Serbia, o mesmo de toda a vida. Eu vou pasando desde ali, desde que tiña 8 anos, antes non, porque non me levaba. Non só por incomodidade dos coches de dar marcha atrás, senón que eses camións tan grandes e pesados poden deteriorar a ponte. O que podemos facer é falar cos de Serbia, en primeiro lugar, porque xa fomos ali, pola ponte, e les dimos que o desastre, o que tira con algo é porque non colle ben a curva, porque si queremos impedir que por ali pasen camións de máis de X toneladas, teñen por onde ir. Porque veñen por Santiago, sempre por ali. Pero vou a reunir cos veciños antes, porque se faz algo que eles non... Porque teñen tratores que son igual que menos. Se eles non están de acordo todos, pois, a ver... Ainda que haxa se hai un que non está de acordo, dá igual. Ora, se unha maioría din que eso non é así, bueno, por aí viñeron as cousas, pero eu vou a facer a reunión con eles, e eu vou a tratar. Porque, casualmente, o día anterior do pleno, un veciño de Aldea, non vou dicir, Non dá igual. dixemos, que están salindo camións de madeira por ali, camións trailers de madeira por ali, eu dixo, van tirar co puente, ou van tirar cas barandillas, ou van tirar con algo. Ou aí ven a pregunta. Pois eu sei que teñen por onde... Non. Teñen que ir dar a volta e volver para atrás. Poden vir desde a carretera de Serbia, da carretera de Santiago, poden entrar en Serbia, pero se non queremos que pasen a ponte que vai a comparada, teñen que volver para atrás, non hai outra maneira. Que? A ver, non teño ese problema, que van a tirar a barandilla, porque ter cuidado, teñen que avisar, supervisalos para que non tiren a barandilla. Os de madeira? Non, digo... Quedan por ti, como di un vello que iba a tirar a miña casa, quedan por ti. Non sei. Mira, revisa a parroquia de Tállara. Digo xo en serio que se me olvidou de decir, revisa. Pido xo de favor. E saca fotos que quero contactar con esa xente. Mira, hai unha calle dunha aldea que está a madeira que eu intentei pasar para medir, non se pode pasar. Esa é nunha de Tállara. Pero sigues baixando por todo Tállara, está todo feito unha basura. Donde está o cementerio, no terreno de ali ao lado, agora xa quitaron, pero están todos os regos feitos por ali. Madeira en outros sitios, montada en calquer sitio. Ali na que vai a autoescuela en Pousada, depositada madeira tamén, que non sei de que é. Porque hai unha ordenanza, verdad? Na que eles reclamaron para non ter que pagar un aval. Eles non digo individualmente, federación, accedemos para que
viñeran, decían que iban a cortar, e depois, o sea, o que facían era depositar un aval porque non querían en efectivo, que eran moitas cortas, bueno, podémoslo entender. Aquí non se pode ser comprensivo. Non ven nada, pero ninguén, a notificar, solamente un que non é daqui, a notificar ninguna corta e témonos que enterar andando polo Concello. E ao mellor cando hai unha desfeita, e saben, os que estades nunha comunidade, un desastre. Eu non sei como corporativamente non lle dá vergonza, pero non, antes a comunidade o interés porque ganas máis facendo mal. E hai que cambiar legislación. Para poder depositar a madeira hai que ter unha parcela destinada a esa, que pode ser a comunidade de montes máis cercana ou as comunidades de montes, que en algún sitio hai dúas, bueno, pois que lle ofezcan tamén aos veciños a facelo ali. Pero non nas carreteras. Que che poña... Non montei no que estaba vostede. Eles que fan? Colocan uns madeiros, é dicir, uns troncos de árbore, para non ter que poñer na cuneta ni nada, entonces, e despois retíranos, non, e deixan ali toda a ramallada, si, obstruyen a cuneta, ven a agua e fai un desastre, corre e desfai a carretera, a eles que lle importa, por qué? Porque non hai conocemento aquí anterior, que iríamos a sacar as fotos iniciais, e depositarían o aval, e despois, incluso pode superar o aval. As grandes, como no noso caso, deberían haber abonado o seu aval. Non hai ninguna. As outras, por exemplo, na corta que no noso monte se fixo despois, pedimos a solicitar, non, a primeira eran deles quen solicitaban, na segunda, na pequena, na outra que cortou a comunidade esa, solicitouse... Este tema despois, é todas. Pero digo que eu sorprendeme que a primeira, que era unha empresa, en teoría, debería haber pedido tamén depositado ao banco. Claro, que depois vas a falar que a empresa que está aí, non somos, a nos contratamos, non sei que, son subcontratas. Despois os paisanos non saben a que se meten, porque ven esa madeira e o responsable eres ti. Vas a preguntar a outros sitios autorizados e dixen o responsable o titular da parcela e ten que comunicalo el encima. Entonces o propietario ten que exigirle a ese señor que veña a dar coñecimento aquí. E logo hai outra lagoa, que está estendendo máis aquí, que a administración ten que facer que o distrito nos poda informar de quen é a corte. E por a protección do que sexa non nos están facendo. Pois para nós é indispensable, porque é a única maneira que temos no noso amplísimo territorio de localizar onde están. Tendes a comunicar esa información antes. Cando ali piden autorización para cortar, que a piden, xa saben a quen me estou referindo, pois teñen, non poden, que poder comunicarnos a nós, oye, acaba de solicitar unha corta, tal, e nós xa estamos atentos a eso. Pero se non, aquí non hai quen. A ver, contratamos unha persoa para que este vixiando todo o monte e pagamos a maiores, cando que hai alguén que ten que cumplir co seu deber e se non ser sancionados. Seguimos porque se non acabamos. Grupo mixto solicita unha copia de procedimento contencioso contra a comunidade e xa solicitou a copia varias veces. E eu lle expliquei varias veces e vexo que ainda non se entendeu. Bueno, volver a explicar. Foi despois da reunión. Isto foi despois da reunión? Non, foi antes de... Xa ten contestada, verdad? Sí. Seguimos igual. A situación é que lle dixen. Sí, é que reclamou o xuzgado, que mandara, dixenlle cal era o procedimento, nos comunicamos. Pero foi desde esa Vale, despois. está contestada. Segundo, gostaría que o Concello apoiase a emenda do BNG dos orzamentos da Xunta, tamén xa pasou isto, fai esa medios, son antigos. Espera que aquí pon algo interesante. Para pedir fondos de cara ao cambio de césped de Cabanetán. Mire, eu non son das parcelas garadas, e xa yo comentei a ele. E nin utilizacións de outro tipo, que hai xente que estaba ali, que veo a xuntura, e non é do meu partido, veo ali a disculparse e a decirme no que consisteu o que pasou ali. Non vou entrar ali. E ora digolle, de fai moito tempo estou traballando neso. Podelle preguntar ao diputado se non fun a falarlle de ese tema. E tamén sei o que le contestou, vale? Indo á Consellería. Hoxe mesmo quedouse co proxecto reunirme con empresas solventes para que eu non son técnica en céspedes de campo de criar, pero quero informarme, non vou
Entonces, me enseñou os céspedes por atrás, que son os mellores, que teñen que ter, esa malla cruzada, que é importante que vai entre tramo e tramo. Bueno, todo o que eu precisaba saber nese momento para decidirme cal era o mellor para o Lousame. O primeiro non, porque nós non necesitamos un céspede FIFA, porque non vamos a ter partidos da FIFA, pero sí o seguinte, o que está autorizado polo outro organismo, non me recordo. Mandeille que porque eu tiña o presuposto, tiña dous, e eran moi dispares. Entonces tamén hai que mirar a ver que pasa. Pero non falamos disto na comisión. Sí, vale, se se ten unha información non me volvo a dar. Pero que eu, cando digo que non son das baratas, é que a mí me gusta traballar e conseguir o que quero. Pero, a ver, tampouco dixen toda a verdade, bueno, non, xa comentarei ao final, fora de pleno. Non digo toda a verdade a vos, que cada un ten que levar as súas estrategias para tamén conseguir os fondos. E quedarnos en proxecto estudiando, porque este ano nesa consellería non hai convenios, habría que facelo de outro xeito, entón está como poderían axudar. Este ano, vale, levouno e con todo o interés está estudiando. Bueno, e se non nos dan todo aí, pois eu xa me conformaba con ter que pedir a OIUS unha pequena parte e que a coste cero, e nós estamos pagando os que pedimos, xa os estamos pagando, todos, cando se pagan? Con que frecuencia? Os préstamos IUS, Sí. unha vez ao ano. Unha vez ao ano. E xa pagamos, non? Sí, a validade pasada. Vale. E vou a seguir. E se podo ir a outro, irei. E se hai unha convocatoria que sae, que se pode meter, meterei, non? O que non podemos é decirlle, co que subiron os precios, as pouquiñas cousas que se poden facer co posto. Porque é increíble a subida. E dicirlle a todos eses veciños que non vamos a facer nada deso porque temos que invertido todo nun campo de fútbol, o terán que decir vostedes aquí e explicarse. Eu, desde logo, vou a pelear ata todos os meses a donde teña que ir, hasta que teña unha resposta que me poda axudar. Senón, cando digo me poda, non é a min, é o Concello, que nos poda axudar ao Concello a facer esa inversión. Vale. Porque, e tú me falaban de 300 e pico mil, e algo ten que estar mal. É claro, puxeron a calidad máxima, e vai a ser a calidad máxima, pero non para os FIFA. E pasamos a ser 200, e dareille despois o proxecto que teño, que xa o mandei correxir, a que fixera en primeiro lugar, que mandei o tipo de cesta, mandei todas as características que me deron, que vira que ninguna estaba dirixida a ninguén, porque sabes que eso a Vázquez de Sofán non estaba, porque eu tamén o pedí a outra persona e a coñezo, que é daqui de Lousame, e traballa nunha empresa dese sector. Non lle digo que traballa, acabouse. E entón ten solvencia técnica para poder informar e para poder aconsellar. Fixo, e tamén descubreu algunhas dimensións non están ben, e tamén as corrixemos no proxecto, que están metidas na área, e son os balderíns van a ser abatibles, a planta vai ser facer de formigón abaixo para que pasen a estar no seu sitio. Bueno, esas correccións que non son de un coste maior. E baixa 100.000 euros o presuposto ou algo. Entón, eso é unha barbaridade. Porque xa nos parecía 300 e pico mil, falei con outros alcaldes que o acaban de facer, falame dunha cifra nena, digo, aquí pasa algo. Entón, foi cando empecé a dije, bueno, quero me informar do césped, que non me metan un gol, pero todo iso levo traballando todo o tempo. O teño que dicir, o direi no seu momento en algún sitio público, pero eu cando se... Nada máis, vou non facer así, non vou facer ningún argumento máis. Rogo se preguntas. É sobre o lavadeiro do Rodullo. Sí. Si se vai limpar ou... Non, mire, dígolle. Bueno, vamos contestar rapidísimo. O lavadeiro do Rodullo. Pendente. Refírese o que está no Rodullo, a fonte que hai ali. Debaixo dunha depuradora que se colocou en riba do lavadoiro. Sí, vale. Non o entendo, non.
Sí, Nunca o non entenderé, sei se ainda que non baixe, recordo. que non mandou facer, veña, non sei quen foi siquiera, nin quero saber. Encontreime con iso. Entón, agora o que, cando este a depuradora feito ese tramo, hai que retirar a depuradora en primeiro lugar e despois hai que rehabilitar o lavadoiro, que me parece interesante, incluso facerle un acceso cómodo para que a xente poda ir ali. Seguinte. Vamos a ver, na Santa de Cruído, bueno, hai un veciño que está aí poñendo unha vela todas as noites e tal, era por si había maneira de, como hai un foco de alumbrado público, se podería poñer unha luzaría ou unha bombilla ou algo, non? Para que vai a poñer a vela? No, para poñer e para non ter que poñer a vela. Eso non... É que eso non é así. Non funciona así. Non funciona así. Nin para min, eu cando quero poñer unha vela, calquera que queira poñerla, quero poñerle unha vela. Non, é que esa persona poñe a vela porque para que teña algo de luz a santa, non porque lle teña devoción á santa. Non sei se... Mire, non sei que, sí, non sei quen é, pero ten unha moi cerca ali, falamos desas persoas hoxe e todos os días e ir ali. E para un camionero todas as mañas, porque como é madrugo, ele tamén, e pasa por ali, debe ter devoción, mira que fea a Santiña, pero bueno, a Santiña, non sei se lle roubaron, se lle roubaron a imaxe primeira e tuveron que poñer unha que, Dios mío, como aquela pintura que salen nos telediarios, pero en escultura. Me perdone. Pero ten que poñerlle sempre a xente que ten devoción e se van a Taragoña e pasan por Santa Rita ali todos os días, esa xente non quere unha bombilla. Gustaríame que, se quere vir con ese señor a decirmo, eu encantala para que ele se explique que é o que quere, pero quero telo clarísimo antes de ir ali. E outra era porque temos noticia de que van a empezar outra vez con prospeccións no adro da iglesia, con excavacións. Se que un terremoto. Estamos movendo. Sí, teño coñecemento. Van a intentar facer. Fixéronos con moitísimo, eu estuve ali presente varias veces, fixéronos moi ben alrededor da iglesia, pero non apareceu o que buscaban. Estuvo xente importante da universidade, investigadores, xente de fora, bueno, estuvo moi ben. E tamén os felicitei polo respecto ao espacio, que os veciños, iso, a ver, hai que buscar uns, pero non perturbar outros. E hai un que siguen dicindo que están aí porque investigan isto, bueno, de feito teño pendente unha outra reunión con de memoria histórica, pero van a seguir facendo e buscando ese en concreto. E creo que encontraron datos e, bueno, van a seguir, sí, eu sempre lle insisto, por favor, donde hai xente sepultada, aí non se pode tocar. Porque, senón, se están os osos de outra, a ver, non quero falar así de esta maneira, pero xa, os restos de un familiar, a xente é normal que eso lles produza o dolor e non lles guste. Digo que o que fixeron ata agora, maravilloso, e, bueno, teñen que traer, non o comunicaron todavía oficialmente, porque teñen cada ano unha cantidade, e non van centrala toda nun sitio, fixeron aí unha boa excavación, e a ver agora cando, que estou pendente de saber eso, vale? E intentamos buscar e axudeiles, pero non é fácil, o que pensan que me dicían que estaban non sei onde, fun ali, pero non era ese, era cerca, bueno, costou encontrar. Cando sepa algo, vollos direillos a vostedes, vale? Mais? Nada, referente a isto, creo que se financia con unha subvención que é da Depuración da Coruña nesta ocasión. A universidade é unha parte importante e diríalle nomes incluso que son xente en investigación moi importante que está colaborando con eles da universidade e se queres saber toda a financiación pregúntelle a memoria histórica. Eu tamén llegarei polo meu lado. Sí, porque ao ver caso tamén que a Depuración meteu aí
unha subvención para os restos porque Ahora o mesmo, fillo sí que está moi falei. interesado en que aparezca o resto. No, aquí hai unha persoa que é moi maior, ten 90 anos, e quería encontrar esos restos. E a mí gustaríame axilizarte, sabes, o posible, pero ahora xa están eles con eso, xa me dixeron que xa teñen os datos que os van a levar aí, entonces eu tampouco me vou a meter a gobernar a asociación, non? Son os que o están a levar. O apoio para facer a excavación do Concello, o van a ter. O sacerdote que estaba ata de agora, pois tamén, falei con el. Agora quen está? Últimamente están usando o que xa estaba, que non é o de Noia compartido. Si, agora vai a ir o que é o conjunto de Noia, non? Sí, parece ser que sí, pero non sei se é É que definitivo ou hai non. un que xa non pode con máis. Bueno, pero ten un problema. Non hai ningún problema, ni personal, ni nada, é algo que lle impide a veces acercarse a esa parroquia, pero ten que solucionar, Algo máis? Sí, presentamos unha moción polo Día das Letras Galegas para a Semana de Castro e un dos acordos era facer un dossier e leválo a... E teremos que ir ali outra vez, pero teñen toda a información, libros, porque hai publicados sobre a vida de Carnadas, dende fai moitísimo, volveremos outra vez, porque xa hai incorporacións novas ali, teño algunha persona coñecida, e podo comentar con ela que nos bote, a ver se nos botan unha man, porque ali hai de todo, hai moita xente e... Mire, vou te dicir, con esa misma presión que hai hacia a cultura, e si ese señor, con todo o que fixo, polo rural, por enseñar, por alfabetizar a población en galego, por publicar libros en galego, por todo eso, se non fose a profesión que tiña recoñecido, xa non nomeo a profesión. Aí temos un pouco de cortedade de miras, pero bestial, como cando se di que non hai que recuperar os concellos, pero que ten que ver a arte cas creencias, home, que ten que ver, a mí que alguén mo explique, forman parte da nosa historia, seamos de creentes, non creentes, ateos, agnósticos, todo respetable, como nos sentimentos e nas crenzas nadie pode gobernar. Eu dígolle, sei que é unha aseveración, pero non son eu sola que a digo, que non se pode defender unha figura como foi precursora do galeguismo, ese señor, e vir unha familia acomodada de unha cidade, quedarse en Frime, non no Frime de agora, que temos a costume en todos os sitios, na historia de nosa e todo, de volver a un anacronismo. Non, hai que enseñarle aos xóvenes a que hai que poñerse naquela época, nas condicións que tiña e o que era aquelo. Claro que o Frime agora non é así, pero naquele momento non, un carro por camiños estreitos, como moitos sitios de Galicia, non aquí só. E ese señor se quedou ali, doulle a relevancia que ten a parroquia e enseñou dende sementar o millo ata aprender a ler e a escribir, hasta enseñarlle a facer escrito, eu que sei, pode ler vostede que lle a biografía e é unha que é boa, hai haberá moitas que son boas, mas que eu coñezo, pois hai unha que ten moitos datos, non? E digo, madre mía, que pena que este señor non teña un recoñecemento, e a súa obra naquela época, non hoxe que temos todos os avances para escribir, non? E, bueno, que ten a creatividade, que ten ese don e esa cualidade, pero sí que fa moitísimo máis fácil que aquel. Nada máis. Eu, se queren ir comigo, ímos unha reunión na Real Academia e ímos xuntos con 3 grupos, eu encantada non. O seguinte. Sí, é que xa te digo, a función... Pido a entrevista. Sí, claro, como está aí... Antes vou facer, bueno, vou charlar con alguén e tal, para que se teña coñecemento de que vamos a ir, porque é veciño da comarca, pido entrevista. Cando non la ven, que sabes. Vale, unha cousa rápida. Sabemos máis ou menos os presupostos para que pleno non hai?